pero non quero mobilizarme e, por lo tanto, tedes a palabra e temos até a 1:30, porque a 1:30 a Illa Bufarda trae un audiovisual, non Ari, sobre Luisa e Xela, por lo tanto, comenzade a falar. María Xosé. Sí, coincido co que acaba de decir Margarita, que son dúas ponencias ou relatorios intensos, e a mí me suscitan moitas reflexións, non? Pero algunhas creo que son máis ben preocupacións miñas ou que non teño resposta e que de algún xeito penso que aquí me podedes dar algunhas pistas, non? En relación con Elena, concordo co que ela di da celebración, da afirmación, creo que eso é un elemento importante e entendo tamén que está vencellado ca cuestión da felicidade ou ca cuestión da paixón, ca vida que reivindican as mulleres, non? Con ese vínculo da vida, do corpo, do tempo, do ciclo vital, non? E non solamente no sentido genealóxico. Eu entendía da túa intervención un pouco que rexeitabas ou poñías algunha pega á celebración, pois porque, de alguna maneira, o afirmativo sempre é para non, ou porque hai unhas carencias, ou porque hai unha negatividade, non? Na definición o que non era bo para as mulleres, non? Ese elemento afirmativo para min ten un lado negativo, digamos, non? Pero ten ese outro positivo, que eu creo que está reflexeado nas dúas autoras que hoxe nos convocan aquí. Me gustaría saber se concordas con eso, non? Que a paixón pola vida, o goce que se simplifica na poética, non? E que non ten que ser no sentido tradicional. Son rupturistas e utilizan unha linguaxe rupturista, non? E creo que eso é algo que marcaría a especificidade tamén do feminismo galego, en donde agromaría dunha forma máis clara, non? Pensamento, creación, acción, pero en donde encalla todo eso non é nunha gran teórica feminista galega, sino que agroma na poética, penso. E que eso marca a especificidade con relación a outros ámbitos culturales perto de nós ou de contextos máis amplos, non? E que de alguna maneira eso está pouco recoñecido ou está máis ben soterrado. Non, retomo aquilo que decía ao comenzo da pregunta a propósito do que planteaba Luisa Villalta naquel texto, a homologación do sistema literario galego. As mulleres, como están homologadas? Siguen sin estar homologadas e por eso penso que é importante confirmar ou constatar ou sacar a luz definitivamente a importancia deses anos en persoas singulares como Luís ou como Xela, pero tamén de algo que configura a nosa historia recente e que nos cara fora, digamos, nos presenta dun xeito distinto. E iso non se recoñece interiormente, nin se ten en conta no sistema literario. Bueno, non quero facer un discurso porque eu, ademais, estou fora do sistema literario. O sea que é a miña percepción desde... E conectaría con cuestións que planteaba María, non? Que así en outros eidos non, como pode ser o da arte, hai un adiamento, non? É moito máis posterior. Quizá a partir do 2000 aparece algo distinto, non? Algo que racha e que, ademais, se construye
de xeito distinto, porque creo que no sistema literario que Rosalía, sexa quen marca o canon, crea unha xenealoxía distinta que no mundo da arte, que non hai esa figura, digamos, central que pudera dar pé a xenealoxía. Tería moitas máis cousas, pero me preocupa especialmente esta cuestión da autoría e da percepción da poética, non tanto como xenealoxía, canto como unha aportación que muda o sistema literario e non se recoñece. E que sería unha aportación desde o feminismo, digamos. E con respecto a María, penso que sí, que hai concordo con ela, co proceso de museificación e con todo ese decantamento que o tema das identidades é fundamental, porque nos está mudando, non podemos mudar de identidade como mudamos de vestido, ou que sexa unha percha na que vamos colgando identidades e máis, senón que é un proceso moito máis complicado e complexo. E me gustaría ver como ve ela desde outro ámbito a conexión co mundo da poética, así xeneracionalmente habería unha vinculación con todo este entramado da poética no noso sistema co mundo da arte. Imos por camiños... Vale, grazas, María Xosé. Sinto ser tan... No, e pido respostas o máis sintéticas posibles para que se poda seguir intervindo. Bueno, antes de nada, gustaríame de facer unha puntualización. A min sí que me parece que hai visións críticas respecto dos imaginarios tradicionais das mulleres dende hai moitísimas décadas. Poderíamos decir que nas vanguardias xa aparece unha contestación ás formulacións tradicionais, aos roles tradicionais, aos estereotipos tradicionais das mulleres. Maru Jamallo, Claude Cahun, están aí, non? Algunhas das surrealistas, momentos puntuais, aínda que o surrealismo é tremendamente sexista, non? Ou a carencia de identidade sexual de moitas destas mulleres a sitúa nesa liña. Penso que ten que ver tamén con algo que falábamos agora, con a dicotomía que se ve, sobre todo no mundo das letras, ao mundo das imaxes. Vivimos nun pensamento moi centrado na palabra, aínda que aparentemente estemos nun mundo de imaxes, a lectura das imaxes sigue sendo moi superficial. Hai casi un analfabetismo visual que impera en moitas prácticas. Seguimos estando sobre todo un certo nivel da cultura síguese movendo fundamentalmente no mundo da palabra, pero no mundo das imaxes penso que se move dende hai moito tempo. Tamén é verdade que hai que contar que a historia da arte sigue sendo un relato que non pon en cuestión a arte nin a historia, moitas veces, aínda que dende logo o término historia este absolutamente revisado onde fai tempo. Eu remitiría a que levemos o debate ao ámbito dos estudios visuais. Os estudios visuais son moito máis interesantes porque non clasifican en produtos artísticos ou non artísticos, sino que fala de imaxes en general. E dende ese punto de vista, penso que podemos facer unha xenealoxía que parte xa do século XIX, incluso. E aí hai unha xenealoxía, todo o mundo coñecemos a xenealoxía do movemento feminista a partir da Revolución Francesa, etc. Non diría tanto, aínda que hai mulleres moi interesantes, Artemisa Gentileschi, unha muller absolutamente interesante, non? Por falar dun tópico, pero penso que sí, que esas contestacións, esas resistencias, esas prácticas de resistencia se fan dende fai moito. E respecto ao tema das poéticas e dos imaginarios,
Pois un pouco mesmo, eu penso que as persoas que traballamos no mundo da imaxe leemos máis que as persoas que traballan no mundo da palabra respecto das imaxes, que siguen a veces tendo tipos de narrativas absolutamente hollywoodienses na cabeza. É curioso, eu teño discusións con amigos e amigas que son extraordinariamente experimentais nas súas prácticas literarias e, sin embargo, son moi conservadores nas prácticas cinematográficas, por exemplo. Penso que ao mellor hai unha especie de desfase que ten que ver con eso, con que todos estamos de algún xeito centrados na palabra porque temos un sistema moi centrado na palabra e que, sin embargo, a imaxe sigue sendo algo pendiente no mundo da educación tamén, non? Bueno, e nada máis, non podo dicir nada máis porque eu non son ningunha especialista en literatura ni en poesía, así que todo o que diga o resto é unha especie de opinión, e as opinións, como eu digo aos meus estudiantes, as temos todos. Hai que ter opinións fundadas. A verdade é que non o teño moi pensado. Gracias, Elena. Eu serei extraordinariamente breve porque o que ti propós, María Xosé, dá para moitos debates. Concentro só nun dos aspectos. Digamos que o que eu creo que aprendemos ou podemos ler dos anos 80 e 90 é que celebrando e afirmándonos fomos imprescindibles. Vale? Outra cosa é que a nivel de recoñecemento haxa grandes problemas de negociación, pero conseguimos ter complicidades críticas e facernos sentir como necesarias para que, por exemplo, a literatura galega non se sentira afanada. Vale? E a iso me refiro, a que o discurso nacionalista galego, a que o discurso cultural galego saiba que isto é imprescindible, non é negociable. Pensa que, ademais, tamén habería que falar, por exemplo, da centralidade que ten a palabra na construción de todo o discurso nacional e todo iso tamén marca bastante o debate, non? De alguna maneira, o que eu pretendía, non o fixen o remate pola cuestión de tempo, eu o que pretendía era como dar a consigna, non? Protesta, pensa, crea, desordena, divírtete e fai a revolución. É dicir, corporeiza todo iso, le de extremas de Ana Romaní para ter a guía de navegación e a partir de aí poderemos celebrar, afirmar e cambiar. Esa é a proposta, como reto, non como algo conseguido. Gracias. Dúas intervencións máis, non vamos a ter tempo, porque eu quería levar a cuestión de novo ás nosas escritoras, porque xurdiu pola mañá de maneira así un pouco desguello o tema da xenaloxía ou da non xenaloxía, da incapacidade para toparmos precursoras ou mulleres coas que tanto Xela como a Luisa establecesen un diálogo xeracional. A min este é un tema que, cando menos, me inquieta un pouco e tranquilizoume un pouco este apunte de Margarita de que a xenaloxía se pode establecer tamén por oposición. Non sei se é tan necesario, quero dicir que ás veces é mellor poder crear unha identidade afiliativa e non ter que crear unha identidade filiativa. E entón, quizáis, é unha hipótese, a deixo aí, non espero ninguna resposta, quizáis o poder radicalmente innovador das voces destas escritoras, do que aínda hoxe nos seguimos a asombrar, ten que ver con iso, é dicir, que crearon ceibas de filiación e puideron traballar, polo tanto, creando as súas propias xenaloxías afiliativas, cada unha delas con que lle interesou ou con que non lle interesou. E logo non me resisto a poñer outro tema que falaba con Elena brevemente, Tigres como a cabalos. Tigres como a cabalos é un libro que a todas nos inquieta e nos perturba. Arturo dixo, apuntou que o mellor a cuestión de Xela coa linguaxe tiña que ver coa infancia. Eu estou radicalmente en desacordo. Eu creo que o forcexeo de Xela coa lingua é un acto de rebelión e de resistencia. Eu non sei se Tigres como a cabalos non chega precisamente de aí, dos límites da palabra, entón da necesidade de dialogar coa imaxe.
E cando Xela se encontra, e tamén é unha hipótese, e tampouco espero agora a resposta, cando Xela se encontra cos límites da propia imaxe, co estereotipo, con que ti mesma tes interiorizados uns ideais de corpo, de beleza e demais, de aí xurde unha especie de violencia reprimida que latexa nese libro e que eu creo que, no fondo, o que nos perturba e o que nos inquieta, e xa digo, queda como hipótese para que lle deamos voltas. Maribel, me parece. Eu o único que quería puntualizar realmente ata non é unha reflexión miña, sino que é unha reflexión de Luísa, e é que Luísa, aínda que actuaba, digamos, dende o feminismo entendido como liberación da persoa femenina que era ela actuaba dende ese feminismo, pero por outro lado non entendía nin a poética, nin a literatura, nin a arte sin a outra parte que era masculina. Entón, ela quería ser considerada, odiaba, porque o temos falado cando eu traballei con ela no Papagayo, temos falado de que ela a invitaba moitas veces a temas exclusivamente feministas, e odiaba eso porque entendía que a literatura era a literatura, non era unha cuestión de xénero. Temos unha necesidade perentoria nós todos a historiografía, para entender as cousas do ser humano, de clasificalas, non? E eu entendo que Luísa, aínda que si vivía nese feminismo, porque vese na súa escrita perfectamente, ela, por outro lado, detestaba o feminismo. Entendido, non sei se consigo explicarme. Sí, creo que é moi forte a palabra, pero bueno. Non sei se consigo explicarme. Detestaba en esa liña de que ela quería ser considerada unha poeta dentro da literatura galega, dentro do país. Non quería ser unha cuestión de xénero, independentemente de que, agradezco moito aos organizadores desta, que non ten nada que ver, que ademais pareceme ben, eu en cambio pareceme ben que de cando en vez estudiemos a literarias separadas dos masculinos, e tamén os felicito porque ademais estaba aquí Pepe Cácamo, amigo de Luísa tamén, e gran coñecedor da súa obra. Solo era puntualizar eso, que era a voz de Luísa, non é miña, non é o meu parecer, senón de. Grazas. Entón, se vos parece, lles dou a palabra para concluir, porque temos que concluir. Iba a decir infelizmente, pero non, felizmente quedan debates abertos, vamos a seguir traballando entradas diferentes na obra das persoas que efectivamente marcaron unha posición e tomaron posición sobre moitos aspectos, incluído o xénero, o coido, pero bueno, claro, hai que traballalo e... No, simplemente me gustaría traer a colación as palabras dunha poeta feminista norteamericana, Audre Lorde, que decía para desfacer a casa do amo non podemos utilizar a lenguaxe do amo. Nin a mesma porta, nin entrar pola mesma porta. Entonces, me parece absolutamente perigoso querer ser aceptadas nun canon que non está feito para o que facemos. Creo que temos que rexeitar o canon, rexeitar a hexemonía. A posición Laura Malvi no ano 73, Sí. Estamos falando desde os estudios visuais. Justamente, o sea, que non vayamos a pensar... Justamente eu acabo de vir dun debate esta semana cos meus estudiantes sobre o tema do placer visual e da radicalidade da posición de Malvi nese momento. Chegamos á conclusión de que hai que volver a ter posicións radicais. Non solamente na cuestión de xénero, sexo, en todas as cuestións. Rexeitar a idea de que queres ser admitido nun club onde para non tes as condicións. O marco na que está basado o ser poeta, o ser artista, no concepto hexemónico, non está feito. Se ti queres desbordar ese marco, xa sabes que non te van a admitir. Simplemente. Me parece que Audre Lorde o dixo todo. Dou a palabra a Elena para concluir. Hai algo que saiu das identidades antes e que falou María
mencionaba tamén os discursos postcoloniais, etc. Judy Butler está traballando neste momento, hai un libro maravilloso que mortos merecen ser chorados e cae só catalogados. Bueno, pois as mulleres son mortas que non merecen ser choradas, só catalogadas, e nos está pasando eso. Eso é o que non podemos conseguir. Los 15 mortos de Ceuta, si foran suecos, o que lle pasaría? Exacto. Mortos chorados ou mortos só para contabilizar. Primeira e Segunda Guerra do Golfo, etc. Claro. Concluímos con Elena para que nos ponga razón. Son moi brevemente porque é imposible. Primeiro, coa cuestión do concepto feminista que falabas con respecto a Luisa, é que aí tamén temos un problema coa linguaxe, é que o que quero ser, como me escribo, o feminismo é plural e logo, se o feminismo é a percepción que ten o discurso dominante, entón isto tamén é outra cousa. Entón, realmente é moito máis complexo que habería que analizar aí. E para rematar co de tigres como a cabalos, efectivamente houve como unha lectura bizca en Tigres como a cabalos. De verdade, decía antes, con magnífica intervención de Chus Nogueira, que foi un libro que se mirou, non se leu, e que agora estamos lendo, non? Eu vexo moitas máis violencias aí que me perturban moito máis nese libro. Vexoas agora, leoas agora, esa necesidade de biografía, non é só da linguaxe. E a min, o que máis me interesa en Luisa, e digo en serio, de Xela, e digo en serio, o que máis me interesa é que en Tigres como a cabalos hai varias mencións a esperar nos bares. Eso nos daría como para pensar tamén o que importa a experiencia na construcción dunha poética deste estilo, non? Que é algo que non tivemos en conta. O meu irmán, que foi amigo persoal de Xela Arias, sempre di que era unha punky, que era a Lou Reed da literatura galega. Bueno, se isto non serve para pensar, gracias, irmán. Concluímos, veña, podedes aplaudir, e entón vamos a ver o documental. Vamos a ir